Garantir a máxima calidade dos viños galegos, ese é o obxectivo principal do novo plan de control da vendima. Un plan que foi presentado esta mañá en Pontevedra polo conselleiro de Medio Rural e o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. Nos consta que en nuestra denominación de origen la inmensa mayoría de los viticultores y también de los bodegueros están muy mentalizados en la necesidad y en la conveniencia de cumplir con la normativa de control de calidad y de origen, pero el malo siempre está al acecho y por eso siempre es bueno no bajar la guardia y estar atentos a que en todo momento la uva que va a formar parte de los vinos de la denominación de origen cumpla todos los requisitos exigidos para estar cada vez con más fuerza y con mejor presencia en los mercados tanto españoles como internacionales. 15 técnicos da Xunta serán os encargados de levar a cabo este plan de control da vendima nas 5 denominacións de orixe vitivinícolas de Galicia. O protocolo conta cun investimento de 180.000 euros. Os consellos reguladores de por sí cada ano teñen unha serie de controladores que basicamente o que se dedican é a verificar, en primeiro lugar, a procedencia da uva, verificar tamén que esa uva corresponde, por suposto, a parcelas titulares inscritos no rexistro vitícola de cada denominación de orixe e, ademais, tamén comprobar que non se superan os rendimentos máximos. Nós o que facemos, co noso apoio, con estas 15 persoas que forman parte do noso plan de apoio, é complementar ese traballo das denominacións de orixe. Dende o día de hoxe nos poñemos a disposición deles e combinamos os seus controles con controles que facemos nós a partir dos propios análisis de riesgos que podamos ter nese desenvolvemento. En canto ás previsións da vendima, na actualidade xa están traballando nunhas 20 adegas da denominación de orixe Rías Baixas e o resto comezará o próximo luns. Este ano espérase unha boa colleita tanto na cantidade como na calidade. Se espera unha vendimia extraordinaria en cuanto a calidade, vai ser unha boa vendimia de cantidade e nós aquí o que vimos é a complementar o traballo que xa fan extraordinariamente as denominacións de orixe galegas, que é o control desa calidade, o control de todos os aspectos que teñen que ser controlados no ámbito da vendimia, en concreto deste ano 2020. Co obxectivo de garantir a maior seguridade de todos os asentes implicados na vendima, a Xunta está a realizar test serolóxicos a todos os xornaleiros. Das 1.500 probas efectuadas ata o de agora, soamente 7 deron positivo.